Sí, canto máis levanto, máis parte para liar. No, rompen todos, non é un, son todos. Con aí se cambia, o coche cambia totalmente. Con motor original. É 125? Sí. É 125. Dicen que me vai joder o carro. Va. Lle metes un dun normal, un dun 127 normal. Pero bueno, non ten por qué. Ui, vai fallando moito, Sube igual, Sube igual. Presión, cuidado, A presión é que vai dando gas suaviño. No, e o coche tracciona. A ver, se hai motor, tes moito cañado, Sobre todo nos cortafuegos. Mira a diferencia de motor, do largo a este. Este iba sobradísimo. Dios, como me pusieron, Así sin querer. Porco, eu viña de copas, carallo. Sube, está. E se aflojan tamén. Era Dani, no? Era Dani, me cago. DRS, creo que Dani. Eu xa non dirijo. Non saludo nin os amigos, xa, me cago en Dios. Creo que era Dani. Eran tantos coches iguales que non me fijo. A mellor me saludou nin o vin. Que cabrones. Si non, despois se metes un de patrol e punto. Dicime que non, el de Ponferrada este... Home, non é como de patrol, é evidente. Pero se o tes posto, eu probaba a ver o cando rompo, cambias. Si, sí, porque comprei el eje de Alanta Martínez, virao xa. Si, sí. Invertido xa, si. De Martínez que o ten polo sitio que é agora. Ahora sí. O motor, sí, claro, sí. Como eu. A ver, sí. O motor de runner vai polo sitio. Eu cambio de runner. Pero hai outro terreno.